Os lucenses contarán por fin este verán con praia fluvial a orillas do río Miño. A futura área de baño ubicarase a altura da tolda de Castela, moi preto da pasarela que cruza nacional. Nas vinderas semanas o Concello iniciará as obras cun prazo de execución de 12 semanas para facer realidade esta dotación histórica que a entidade local levará a cabo grazas á deputación. A alcaldesa lucense e o presidente provincial formalizaron este xoves no Pazo de San Marcos a asinatura do convenio co que a institución provincial achega 80% dos preto de 380.000 euros da inversión da obra. O documento que xa se asinara no ano 2010 que douse en vixencia polos retrasos na obtención dos permisos pertinentes. Nos vimos na obriga, tan pronto lle chegou o permiso da Confederación o Concello, a habilitar un novo convenio para poder facer realidad esa aspiración da alcaldesa de todos os lucenses. Despois deste de periplo administrativo que empezábamos no ano 10, con cambio de ubicación incluída por esa situación de red natura na primeira ubicación que se tiña plantexado, pois pues esto é unha realidade. Unha colaboración entre ambas institucións que se suma a outras que se están a levar a cabo na cidade. Compromiso de continuar axudándolle o Concello, axudándolle os lucenses, para que cada vez teñamos maior calidad de vida con os meus servicios. A plataforma que terá este aspecto contará con catro piscinas flotantes de distintos tamaños e profundidades para todas as cidades e funcionará únicamente os meses de verán. Haberá tamén un acceso directo ao río con zona de baño libre e vixianza será un novo reclamo no Cinto Verde da Capital e un paso máis de unir o río á cidade. Estamos a falar da pasarela, xa inaugurada para disfrute da veciñanza, estamos a falar do paso soterrado que vai moi avanzado, estamos a falar da petronización da calzada de ponte que, como digo, xudicada xa en breve iniciará pois a, obra e esta actuación desa zona pública de baño pois contribuye a seguir mellorando esa contorna, ese espazo, seguir disfrutando pois deses espazos públicos privilexiados que temos na cidade de Lugo. O Concello dotará zona ademais de vestiarios e aseos nas inmediacións e mellorará o parque infantil próximo á zona para ampliar o atractivo da contorna.